A Policía Local de Ribeira sanciona a varias persoas por depositar residuos na vía pública. O Concello fai un chamamento á veciñanza a que bote o lixo nos correspondentes contedores. Recentemente, axentes da Policía Local de Ribeira sancionaron cunha infracción leve a varias persoas por depositar lixo fora dos contenedores. Ademais de esparexer o seu contido pola vía pública, o goberno local fai un chamamento para que se deixen de facer estes actos. O sea, antes xa había este problema, sempre o tuvemos, pero agora parece que se agravou bastante máis. Hai unha serie de señores aquí que xa están localizados, que por necesidade ou mellor, ou por o que sea, pois están vaciando os contenedores. Entonces, bueno, hasta aí, sempre que sea unha necesidade, que están remexendo, porque o que é os supermercados botan produtos que están a punto de caducar, ou están a punto de non poder comercializalos normalmente, botan aos contenedores. Entón, hai unha serie de señores que están localizados xa por a policía, porque fomos dando datos deles. Esta xente está localizada. Pero sinala que tamén se dá outra problemática, a da xente que deposita as bolsas de lixo no chan en vez de facelo nos contedores. Moitas veces teñen a súa razón tamén, porque ao mellor o contenedor non funciona ou porque non levanta, pero bueno, a maioría é a comodidade. Entón, o que temos agora pensado, por o tema das sancións que son leves, moi leves, porque estamos falando dunhas ordenanzas do ano 92, ainda que se renovaronse un pouquiño no ano 2018, pero ao final a sanción é a mesma. Daquela eran en pesetas, eran 5.000 pesetas e agora son 30 euros a sanción leve. E sostén que coas sancións leves queres intentar controlar a xente que é incívica. Pois incluso temos orden de darlle á empresa, a Urbaser, que abra as bolsas. Entonces, pois claro, abrimos as bolsas da basura, nas bolsas da basura sempre hai datos, e nós, eses datos, o que fixemos foi, en primer lugar, mandar un requerimento, en segundo lugar, se ese requerimento non funciona, xa a policía sancionar. Gracias a Dios temos a suerte de que a policía ahora mesmo, tuvemos unha reunión a semana pasada, ainda non hai 8 días, tuvemos unha reunión con Urbaser, tuvemos unha reunión cos jefes de Urbaser, unha reunión con Bretal, porque realmente sin a policía local non facemos nada. A xente non se priva de nada. A xente querlle moito a Ribeira. Sí, todo o mundo lle queremos moito a Ribeira, pero as calles están como están. Pérez afirma que a empresa de recollida de lixo está a funcionar, pero son os cidadáns os que coas súas accións ensucian as rúas. A xente esa, que é unha xente completamente incívica. Entón, por eso queremos levar a cabo, aparte de que vamos a facer unha renovación das ordenanzas municipales, para que as sancións, claro, as sancións do ano 92 estamos no ano 2026. A ver se a xente, pois, atendendo un pouquiño ao que lle doi, que seguramente que é o bolsillo, pois, a ver se somos capaces de facer algo. O verán ven aí, a xente de fora ven aí, os turistas veñen aí, e non queremos dar unha imagen deplorable diante da xente que nos ven visitar. Por eso, pero bueno, é un problema que temos que vamos a tratar de solucionarlo. Mellor sería solucionarlo por as boas, pero xa vemos que non vamos a ser capaz. Por iso, as sancións económicas serán as medidas disciplinarias que se usarán para paliar esta situación. A modificación da ordenanza municipal do 2018 tamén recolle que o depósito nos contedores de fracción resto só se pode facer de 6 da tarde a 12 da noite. Xente recoñecedora porque esta é unha ordenanza do ano 92. Esa a ordenanza di que o depositar o que as bolsas da basura é de 6 da tarde a 12 da noite, sempre que sea para materia orgánica. Se é, por exemplo, para cartón, madeira ou outro tipo de materiales que non son de descomposición, que non se descompoñen, nin ao olor, nin hai goteo, nin nada disso, eses sí se poden levar todo o día. Pero o que é a recolleita é de 6 da tarde a 12 da noite. E tamén fai un chamamento á veciñanza de consultar e ir ao punto limpo para non depositar na rúa mobles, colchóns ou sofás.